Bueno, pois moi boas, estamos aquí na Galería do Dadá de Ourense presentando un artista que admiramos moitísimo como persoa e como artista, que é Manolo Figueiras, que deses maravillosos artistas que están un pouquiño pois agochados na historia da arte, pero que sí que vai ter un lugar, desde logo, porque é unha persoa e un artista admirable. Bueno, esta exposición trata sobre o mundo do circo, e dentro do escenario, espectadores, escenarios, é unha especie de escenario teatral sobre os dramas, as comedias, alegrías, tristuras, incluso tamén dentro do escenario hai moitísima referencia á historia da arte. Pois aparecen, pois aparece Van Gogh, aparece Magritte, aparece Mantenga, aparece Piero della Francesca, aparece o Greco. Bueno, Manolo sempre fai un tipo de pintura pois homenaxeando sempre a historia da arte, non? Porque ele deses artistas pintores que parece sacado do século XIX aí, que bueno, que vai a súa o seu modo artista e bueno, facendo un mundo magnífico, non? Que é o mundo de Manolo. Eu recordo que cando fomos eu e Marita a Cambeo, onde ten un estudo, ten dous estudos, un en Pollo e outro en Cambeo, pois en Cambeo nos invitou ali nun salón que estaba cheo de pinturas por todos lados, de amigos e del, e nos convidou a unhas cervexas. Estamos falando así de cousas e tal, e ao final, pois cando estábamos falando de tantas cousas e tal, nos sentimos como se estuveramos dentro dun cadro de Manolo Figueiras. O sea, nos sentimos como un persoaxe máis e como se estuveramos vivindo dentro dun cadro de Manolo. Eso que ten a veces estar con Manolo, que te leva a vivir como se estuveras dentro dun cadro del, como se estuveras sendo pintado por él. E, bueno, pois é unha exposición que merece moitísimo a pena e convido a todo o mundo que queira vir a vela porque é un disfrute da arte, é un disfrute da pintura, e dos sentidos, da alegría de vivir, e incluso tamén a traxedia de vivir, un pouco de todo, pero é unha exposición dos que estamos moi orgullosos de tela e de telo aquí, e que a xente a veña a disfrutar, desde logo. O Circo da Figueira, Manolo? Efectivamente, eu son Manolo Figueiras e esta expo titúlase Le Cirque du Figuer, en francés. Sí. Inspireime un pouco no Cirque du Soleil, sí, para poñerlle o nome, e o Circo da Figueira. Entón é toda unha serie de pinturas, sí, baseadas no tema do circo. Sí. Evidentemente que é un tema clásico na arte, ten sido tratado por moitos artistas, pode entenderse que é un tema tópico, pero bueno, a verdade é que cada artista sempre que o aborda lle dá a súa visión, digamos, non, a súa maneira de velo. E entón eu fixen esta serie, unha serie xa dilatada no tempo. Eu sempre traballo en ciclos temáticos que os prolongo no tempo, a veces os remato, a veces os volvo a retomar, e este dos máis dilatados, digamos. Temos aquí a Goya, non? A Goya, sí, a veces con frecuencia aparecen citas, de, sobre todo tomadas do mundo da historia da arte, pero a veces de outro tipo de outro tipo. Este, por exemplo, este é un cadro de Botticelli, efectivamente, un cadro de Botticelli. Velázquez, efectivamente, un bufón de Velázquez, sí, sí. E aquí aparece outra vez Velázquez, sí, non? A menina, exactamente, a enana das meninas, aí volve a aparecer, o bufón chorando, sí, efectivamente. Bueno, sí, este, por exemplo, este dun cadro de Rivera, que é a famosa a muller barbuda, que está con Eno e tal. Sí, bueno, meto citas pictóricas, pero claro, sobre todo meto elementos típicos do mundo do circo. A muller araña, por exemplo, sí, que se transforma. Xogos, pois, tendo en conta que isto non é circo, é pintura. Sí. Utilizo moitos xogos visuais, no, de imaxes dobles, imaxes que se
que se interpretan. Bueno, entonces tiene una cantidad de simbología, ¿no? Sí, claro. Un Picasso, claro, Picasso é o artista que máis tratou o tema do circo, sí, efectivamente. Este contorsionismo que tantas veces, ¿no? Sí, efectivamente, sí. E iso é un auto de fé, porque tamén utilizo a idea do circo como o espectáculo da crueldade, digamos, ¿no? A veces como nos gusta ver... Sí. Ver presenciar o sufrimento o drama lleo en forma a veces de de espectáculo ou de diversión mesmo, tantas veces nos programas efectivamente, por exemplo, podería ser Van Gogh, un personaxe, digamos, unha figura. Sí, podría ser un Van Gogh, sí. Uh-huh. Van Gogh, sí, home das dúas cabezas. Sí, hai cadros onde meto relevo, meto teatro, imaxes de teatro. Ser e non ser, non? Exactamente, ser ou non ser, Hamlet, sí, o teatro, os animais, os arlequins, os... Moitas gracias. Realmente, este tipo de artistas, cando xa tedes este dominio, podedes facer un poquinho, digámonos, claro, o que vos día gana un pouco, quero decir, non que xa licencia para... Sí, hombre, ¿no? Dominio non sei, experiencia teño, experiencia sí, xa te levo moito. Sí, exactamente, son imaxes dobles tamén, sí, típicas, coñeces, ¿no? Sí, a bella ya nova, o xoven e o vello, efectivamente. Sí, aquí hai outra imaxe doble que é o saxofonista que forma unha cara, ¿no? Exactamente, que ten moitísimo de xogo tamén, ¿no? De xogo de truco tamén, truco visual. O lume como espectáculo siniestro, Está claro que hai imaxes. Bueno, que se sinte agora, así que as ves todas xuntas aquí no... Pues, no do, do. A verdad que si velas todas xuntas, que non as vira, claro, cando estes no estudio ou tal, nunca as ves así. E ás veces de outra maneira, si te sirve tamén para... Recordarnos ese Cristo, quen era? Eso é de Mantegna, que é un pintor renacentista italiano, efectivamente, que fai un xogo moi innovador no seu momento de perspectiva, non? Sí. Estamos vendo o Cristo dende a planta dos pés. Sí. E foi moi transgresor. Sí. E aquí está. El greco, el caballero. El caballero. Solo nos queda dar las gracias por hacer nada. A vos. Por esta maravilla. Muchas gracias a vos. Encantado de que vos interese. Por supuesto, gracias. Muchas gracias.